dende as ondas do cruceiro. Somos a túa emisora. Escóitanos. Bo día a todos e a todas. Estamos aquí noutro episodio das Ondas do Cruceiro e hoxe temos a sorte de contar con 3 deportistas do Club de Remo da Cabana que van a responder a todas as nosas preguntas. Un aplauso. Xa podes contar. Alguna vez afundichedes? Alguna vez afundichedes? Pois non, pero por pouco. Non. Nos en concreto non, pero sí que coñezo xente que sí que afundiu en regatas. Sobre todo, fai tempo, cando agora está moito máis normalizado a normativa e todo eso, pero antes había un temporal ou o que sexa, a regata non se suspendía, remábase ata que quedara o último barco. Había veces que afundían todos, entón xa sí que se suspendía a regata, pero ata que non afundiran a regata non se paraba antes. De que están feitas as embarcacións? Vos patrocina alguén para poder reparar ou mercáis embarcacións? Pois mira, agora as embarcacións son de fibra de carbono. Antes eran de madeira, pero pesaban moito, entón para competir pois foise avanzando e agora son de fibra. Si, nos patrocinan, pois temos varios patrocinadores, varias empresas que nos axudan económicamente para poder reparar as embarcacións que rompen e para mercar algunhas novas. E ademais hai subvencións tamén. En que consiste o Banco Fixo e por que participades sempre nesta modalidade? A ver, no remo hai dúas modalidades. Banco móvil, que o carro onde vas sentado móvese para diante e para atrás e podes usar máis recorrido coas pernas. O banco fixo está quieto, é unha barriña así que te sentas e apoias os pés diante e ti vas aí. Ese é o remo tradicional. O banco móvil é o remo olímpico que se fai nas olimpiadas e todo eso, pero o banco fixo é o remo tradicional e o que facemos nós que nos gusta máis. É máis complicado para unha muller facer un deporte que sempre foi para homes? Ui, que difícil. Sí, sobre todo porque non hai tantas mulleres que fagan este deporte. E que agora, por exemplo, pois no noso club, por exemplo, hai moitas nenas agora, pero por exemplo, cando eu empecé a remar éramos pouquiñas. Claro, non, por exemplo, nas competicións pois éramos moitas menos nenas e tiñamos que xuntar en remo se compite por idade. Entón, cando eu empecé a remar, por exemplo, tiñamos que xuntar moitas categorías porque senón non xuntábamos xente para encher a embarcación. Pero agora hai moita xente, o sea, hai moitas nenas que fan remo agora. Verdad? O problema normalmente é a partir dos 15 anos, 16, é cando temos máis problema para remar, vai. Sí, pero agora, por exemplo, hai moita máis participación, por exemplo, na categoría de alevíns, infantís, cadetes, que son nenas ata 16 anos, que na nosa, por exemplo, que xa é un poquinho máis complicado para conciliar. Pero... Sabemos que as vosas instalacións necesitaban reparación. Xa estedes en bo estado ou aínda presentan problemas? Están en proceso. Seguen sendo as mesmas por agora, pero están en proceso de reparadas. A ver, temos moitas mellorías e temos material novo, pero hai un proxecto de facer un club novo que está aí, en planos todavía. Como se chama o barco onde facedes o remo? Pois hai varios. Nos no remo de banco fixo temos unha embarcación máis pequena e o batel, que van 4 remando e un de patrón. Despois está a trainerilla, que van 6 remando e 7 co patrón. E despois o máis grande é a traiñeira, que van 13 persoas remando, máis o patrón 14. Hai modalidades de remo adaptado? Sí.
pero en Banco Móvil Sí, solo. Banco Móvil. En remo de Banco Fixo non. Remadas individualmente ou en equipo? En equipo. Non en equipo. Sí que en Banco Móvil sí que hai unha embarcación individual o esquí, pero de remo tradicional sempre en equipo. Podedes remar cando o mar está bravo? Depende do barco. Na traíña, por exemplo, que é o máis grande, é cando máis mola remar, cando o mar está feo. Cando se fundou o Club de Remo A Cabana? Cantos anos ten? Cachis, nos pillasteis, A ver... En el que 80. No, hizo 25 años en 2000... Uf, non a temos preparada esa, non sei, ten máis de 25 anos, Sí, pero non pero non sei. Se me deixas o móvil, lo miro, pero 80 e algo, bueno. 82, non sei. que non sei exactamente. O miramos, Mira, había amiga, non me acuerdo. Qué feo está esto de no saber cuándo se fundó. Ay, a ver. A ver, podedes ir preguntando e eu vou mirando, vale? E logo os contestamos. Como se chama o líder dun equipo de remo? O líder. A ver, cando ti vas no barco, hai unha persoa que a patroa ou o patrón que é o que manda no barco nese momento. Non se cuestiona, se fai o que esa persoa di. Logo está o adestrador ou a adestradora que podería dicirse que é o líder, non? Sí. Pero o líder, o que dá embarcación é sempre patrón ou patroa, que é o que dirixe, o que colle o rumbo, todo eso, sempre tens que facerlle caso. Porque además o remo é un deporte que é como unha carreira, pero ti non sabes onde vas. Tes que fiarte da persoa que está diante de ti, que é a patroa, e que, pois, como di Luisa, dirixe o barco, bueno, tes que ter confianza plena no que di. E non se cuestiona por iso mesmo. Lo teño, Foi no verán de 1982. O remo pesa... O remo pesa moito. O que é o remo? El remo. Sí, el remo. O remo, non, agora non. Non. Porque Cada agora vez tamén máis son de pesa. fibra agora tamén. Claro. Pero sí, Algo. antes sí que pesaban máis porque eran de madeira. Eran máis pesados. E a embarcación o mesmo. Considerades o remo unha afición ou un traballo? Non, é unha afición. Sí, a que lle dedicas moito tempo, case como un traballo. Son moitas horas, pero non é un traballo. Porque vas porque queres. É unha afición. Que é o que vos gusta do remo? A min o equipo. E a confianza que temos unhas noutras. Sí, estar ao aire libre, no mar, está... Sí, pero para min o equipo. Sí. Fixen máis deportes de equipo e ningún como o remo. Necesitas confiar plenamente nas túas compañeiras e hai unha unión moi forte entre nós. Eu, para min, é o mellor que ten. Cantos títulos tedes? Non sei. Títulos como? El campeonato de España. Trofeos. Que temos? Gañamos unha bandeira de traiñeiras que foi fai 2 anos, non? Sí. Sí, no campeonato de A España. bandeira de Sí, Ferrol. a bandeira de Ferrol. Campeonato de España. Sí. Terceiras, hai 3 anos e 2. Claro, é que depende, porque se compite en varias, o sea, como dijimos antes, hai Banco Fixo e Banco Móvil. Dentro de cada un, por exemplo, no Banco Fixo facemos batel, traineriña e traíña. Entón, claro, en cada un tes un campeonato galego e un campeonato de España. E a maior é unha liga na que pois, vas gañando, o sea, vas competindo por bandeira. Entón, claro, depende porque cada ano, o sea, por exemplo, eu levo remando con elas 2 anos. 2, 3, 4.
4. Os tres, a primeira Cati. Claro, pues, entón, por exemplo, con ela fixen máis regatas que con ela. Entón, non sei en total. O último que gañamos, pois foi, non sei, Esa, a de Ferrol. Sí. Cando e como decidisteis que queríades dedicaros ao remo? Repite que non se escoitou, porfi. Cando e como decidisteis que queríades dedicarvos ao remo? Pois eu foi nun verán que fun a probar por pasar o tempo e gustoume moito xa quedei. Cando era, bueno, a lo mellor un pouco máis maior que vos. Eu comecei xa de maior, hai 4 anos. Foi porque sempre me gustou, sempre me chamou a atención. Quería cambiar de aire, se probar, a ver que tal. Nada, probei e engancheime. Eu, pois, levo remando desde os 8 anos. Bueno, os meus primos reman, a miña irmá rema tamén. Meu pai non remaba, pero facía a vela tradicional, que tamén era un poquinho no mesmo ambiente. Eu levo desde pequena. Non nos dedicamos a iso porque non podes vivir de dedicarte ao remo, pero eso, eu levo desde pequena. Logo cada unha ten o seu traballo ou os seus estudios, porque, bueno, no País Vasco, por exemplo, pois si podes, bueno, se eres home e remas en traíña, pois o mellor podes uns anos vivir de remar. Pero senón, son a nivel afición. Cantas horas a semana entrenades? Son 6 días. As 6 maiores, 6 días, 2 2 horas cada día. 12 horas. Depende un poquinho tamén do momento do ano, porque nos de febreiro a setembro competimos. Entón, pasamos máis horas, pero bueno, non entrenando, indo a regatas tamén. Sí. Adestrando, quizáis en inverno sí que botamos máis horas do que adestramento, e logo é máis competición. Como se dividen as vosas sesións? Pois temos na semana 2 días que quedamos sempre en terra facendo pesas. Non sei se sabedes o que é o ergómetro, que é a máquina de remo que utilizamos en terra, e logo o resto de días, pois según o día como estea, podemos ir ao mar, ou tamén, se está moi mal, facer sesións de ergómetro, que é a máquina esta. Pero bueno, xeralmente no fin de semana sí que saímos ao mar a remar, e logo entre semana gimnasio. Cal é o elemento fundamental para saber remar? O elemento fundamental para saber remar? Non sei, ter ganas. Sí. Sí. Non sei, a ver, entrenadora. Sí, ter ganas, querer vir, querer entrenar e xa está. E pasalo ben, Sí. e disfrutar. Que vos motivou para practicar este deporte? Bueno, Eu desde pequena sempre fun a ver as regatas da CT e así, sempre me chamou a atención e meu pai tamén facía remo e dixen, pois, vou apuntarme eu tamén. e a conexión co mar Sí. tamén. Estás, o dicías ti antes, nun ambiente moi natural, quizáis iso, sí. Hai algún tipo de tradición ou ritual que fagades antes dunha competición? Os peinados. Os peinados, facemos trenzas, unhas a Sí. outras. E logo cada persoa ten... Un berro Claro. Sí, tamén. Sí. antes de competir. E cada persoa tamén ten os seus hábitos antes de sair ao mar a competir. Pois hai xente ao mellor que escoita... Eu, por exemplo, gústame escoitar sempre as mesmas cancións. Temos unha compi que leva sempre os mesmos calcetins, Sí, por exemplo. porque senón non pode remar, porque se pon nerviosa. Sí. Que competicións tedes nun futuro próximo? Agora mesmo estamos remando en Batel, a Liga de Batel,
Nada, para o mes que ven xa temos o territorial, o campeonato galego, e despois xa empeza a trainerilla, e xa no verán traineira. Gústavos os pementos de Padrón? Sí, sí. Sí. Os que non pican. Vale, bueno, e temos un agasallo para vos. Bueno, mire. Sí, tamén. A mí me encanta. E que os pementos de Padrón é a pregunta que lle facemos a todas as persoas. As cosas que non o dicen. Por eso vos preguntamos os pementos de Padrón. Unhas bolsas co logo da nosa podcast. Moitas grazas. Son preciosas. Moitas grazas. Hola.